Este tipo de gando, todo o que son as 5 razas en peligro de extinción, as autóctonas, cachena, caldelá, figueiresa, limiá e vianesa, teñen un comportamento moi parecido. Sacando a cachena, que é un pequeno máis pequena, as outras son moi parecidas. Son uns animales que conservan un comportamento etolóxico moi parecido ao do vos talos primigenios, ao salvaxe do que proceden. Porque cando paren, por exemplo, o primeiro que fan é comer e lavar a cría para eliminar olores para que non haxa control de depredadores, agachan nunha esquina, se tú te acercas, eles van en sentido contrario para... Entonces, cando empezamos, dicía, bueno, pois hai que mellorar a raza, e nós o único que dixemos non. Si, a nosa máxima foi, si, por conseguir un becerro de maior conformación, temos que perder unha das características de rusticidade deste gando, estaremos facendo un mal negocio. Por eso, collemos a ruiva, que xa temos aí, e deixámonos de buscar. Entonces, fomos conservacionistas. O sea, queremos conservar a raza tal e como a recollemos. Hai que darse conta que a xente que vive por aquí foi escollendo os animales que mellor lle respondían ás súas necesidades e pouco a pouco foi seleccionando este tipo de animales. Que animales? Eran animales de tripla actitude. Daban unha cría, daban un pouco leite e, sobre todo, traballaban. Eran animales de traballo. De feito, o tercio anterior predomina sobre o posterior. A atracción. Depois teñen unha ventaxe que teñen é a adaptación ao medio. Que é a adaptación ao medio? É un complexo de propiedades que son resistencia a enfermedades, facilidade de parto. Eu estuve en Fontefiz, tuve 2000 partos. A miña estancia ali, eu hubo que atender 2, por torsión, ningún por malformación, nin por mal de tamaño. As crías son autónomas, maman elas solas, levántanse, non hai que andar cuidándoas. Teñen unha produción de leite, fixaivos no ubre, teñen unha produción de leite considerable, porque os mantuvemos tal e como os encontramos. Os primeiros anos en Fontefiz había algúns exemplares que viñan xa con certa xenética cruzada, que tiñan problemas de mamitis, empezamos. Desde que empezamos a cruzar cos bois que tiñamos antigos no Banco de Xermoplasma do ano 76, esas características foron desaparecendo e desapareceron por completo as enfermedades. Nós ali non gastábamos un peso en medicamentos ao largo do ano. Salvo os de antiparasitarios, que tamén hai que terlos un pouquiño en solfa, porque a veces ao mellor pensamos que non poden fer falta de todo, tanto antiparasitarios. De feito, non temos problemas, se vemos cando damos, que na bosta as moscas, os coriones e os fodios non medran porque temos un problema disso. Hai que ter cuidado con eso tamén, sí. Entón, nós que estamos proporcionando unha gandería sostible que se manteña, o único que fai falta para este gando é territorio, e que este gando teña unha serie de comida que poida mantelas, evidentemente, non? Entonces, despois, elas defendense perfectamente. Tenen moitos problemas de partos. Non, partos non. Enfermedades, neumonías, diarreas... Desde que levamos 3 anos, unha con mamitis. Unha. E 100 vacas... Pois xa me fastidiaste esa historia, foi unha. Mas quero dicir, que agora que temos un problema ademais tamén, que estamos falando, non, de resistencia aos antibióticos por tratamentos, pois, oye, esta é unha alternativa a producir alimentos sin que haxa problemas de resistencia antibiótica. Depois, as crías, bueno, pois nacen con 25-30 kilos aproximadamente, non máis, as cachenas 15-18, temos o récord en 11 nunha cría, parecía un cuello. Pero despois, si tú estás nun medio que sea bo, pois elas responden moi ben. Sabemos que nas explotacións moi boas temos estudiado a potencialidade destes animais, temos moitos animais, varios. Este ano vamos instaurar uns premios, a ver se ao final o damos encarreirado, igual que teñen os premios de leite, nós queremos os de carne, que non somos menos. Estamos intentando premiar aquelas ganderías que leven unha mellor xestión, tanto productiva como xenética. Sen unha baixa consanguinidade e unha alta productividade. Temos casos moi pintorescos de vacas de 22 anos con 20 crías. Eso se traducimos despois en kilos. Entón, claro, quere dicir,
Hai un estudio argentino que dice que nunha explotación é máis importante a prolificidade que a conformación. Entonces, nós tiramos por aí a verdade, penso que non nos engañamos, ao final, pois, vamos pouco a pouco, non temos presa tampouco, porque empezamos, a verdade, empezamos con 200... No ano 94 tiñamos 240 vacas. Eran 189 gandeiros. A media de vacas por explotación era de 1,08 vacas. A media de dos gandeiros era de 65 jubilados. E a media de das vacas era de 12 anos. Hoxe andamos por os 400 gandeiros, temos unha media por explotación 35, 40, 45 vacas por explotación. Hai moitas que están empezando, evidentemente. E a dos gandeiros baixou bastante, andamos polos 40, 45 anos.